É a historia humana de un día marcado, lóxicamente, polo día despois da inauguración da Feira do Moble de Galicia, que xa pasou a súa primeira fin de semana. Pois ben, na inauguración, o conselleiro e, ao mesmo tempo, o responsable da feira en canto o que é a parte institucional mantiña unha satisfacción, eu creo que interesante, sobre o nivel de ocupación. Pero imos por partes e agora o primeiro que toca é debullar o acto inaugural. A primeira en falar era precisamente a responsable da organización, a xerente da Fundación de Exposicións e Congresos, que, por certo, con esta feira tamén lle vía Dios o cargo. Mercedes Cuiña falaba da satisfacción e, sobre todo, da resposta empresarial diante da Feira do Moble. Que este ano se abre coas súas portas co 100% do espazo do recinto ocupado e coa presencia de 100 expositores directos e 250 indirectos que mostrarán as excelencias do moble ao longo dos 26.000 metros cuadrados distribuídos en 6 pabillóns habilitados para a ocasión. En a Estrada, sen dúbida, convertirse xa na capital do moble e no escaparate onde se poden atopar as novidades máis destacadas do sector. Polo momento socioeconómico no que nos atopamos, esta edición presentábase como un gran reto para a organización da feira. Por iso teño que agradecer especialmente a magnífica resposta dos comerciantes, tanto locais como foráneos, que manteñen este certame nas máis altas cotas e convirten en vital para a Estrada e a súa comarca como elemento dinamizador de outros sectores productivos locais como o comercio e a hostelería, beneficiados tamén pola feira. Nestes días, e como nas últimas edicións, a feira voltará a apostar pola formación e profesionalización do moble, coa celebración dunha serie de xornadas técnicas coas que pretendemos contribuir na medida do posible a mellorar as expectativas do sector. Hoxe a feira abre as súas portas. Agardamos que os empresarios cumpran as expectativas que puxeron este ano na mostra. Confiamos en contar cunha afluencia masiva de público e acadar as cifras de negocio que se manexaron na feira anterior para refrendar deste xeito a relevancia deste certame. E tamén desexamos que esta feira sexa un punto de inflexión no momento socioeconómico actual. Por último, quixera reiterar a miña gratitude a todas as persoas que, coa súa confianza, esforzo e entrega, fixeron posible que a Feira do Moble de Galicia chegue nun óptimo estado de saúde á súa 23ª edición. Turno para o alcalde da Estrada, José Antonio Dono, que tamén, no acto institucional, era quen de achegarse precisamente a un sector que neste momento ten ou necesita o maior dos impulsos. A Feira do Moble dá ao sector a oportunidade de amosar a aposta dos produtos pola modernidade dos deseños, nun exemplo indubidable de imaginación e innovación. É precisamente en momentos difíciles como o actual cando cobra unha maior importancia a celebración deste tipo de eventos, pois permiten posicionar ao conxunto do sector de cara á futura recuperación da economía global. Por este motivo, quero manifestar de xeito expreso e reiterado o compromiso do Concello da Estrada coa Feira do Moble e con este sector empresarial de tan grande importancia no noso municipio en termos non só de traballo, senón de prestixio. O Moble e a Estrada son dúas marcas que se complementan e que se presentan de xeito inseparable. É o noso deber, o deber de todas as administracións implicadas, facer que esa relación continue e se fortaleza. É importante que dentro das nosas competencias deamos os pasos que permitan que o sector gane en competitividade en presenza no mercado. Resulta máis que necesario mellorar a capacidade de comunicación do noso municipio para reducir os custes de mobilidade en termos de tempo e consumo. Pero é tamén imprescindible crear as infraestructuras que, desde o punto de vista empresarial, permitan asegurar a disponibilidade de solo para os novos emprendedores que signifiquen a oportunidade de agrupar ao sector aumentando as súas sinerxias e reducindo así os seus custes productivos. A construción da cidade do Moble de Galicia en Lagartóns constitúe unha oportunidade histórica e non só para o empresariado do moble, pois será un gran pulo para o futuro do sector e da nosa vida en términos laborais. E por dicilo de algún xeito, a pedra angular sobre a que se alzará o futuro do sector do moble estradense galego. Trátase dun polígono que debe nacer coa vontade de servir de espazo de desenvolvemento e concreción para todas as novas iniciativas que na nosa comunidade xurdan en relación co moble e coa transformación da madeira. Un lugar no cal se unirán as novas tecnoloxías das que dispoñemos na actualidade e a tradición dos nosos fabricantes. A Estrada aspira a ser o referente industrial de Galicia na fabricación e deseño de mobles. Queremos que a cidade do moble nos permita poñer en práctica a creatividade e a forza do noso empresariado,
Desde o Goberno local pedimos a colaboración das demais institucións para facer posible este proxecto. E, por outro lado, o conselleiro de Economía e, ao mesmo tempo, de Industria, Javier Guerra, falaba precisamente, entre outras cousas, do apoio da Consellería ao sector e, ademais, ás innovacións e, por suposto, aos emprendedores. La vocación de servicio de este instituto y de la Consellería que tengo el honor de dirigir se dirige a volcar todos los esfuerzos en adecuar las líneas de ayuda que tenemos en este momento a las necesidades reales de las empresas de Galicia. En la Xunta hemos hecho nuestras las preocupaciones de todos los emprendedores ante las dificultades que están atravesando en este momento y queremos ayudar a dinamizar la economía gallega. Nuestro principal principio es que las administraciones deben de prestar un apoyo eficaz a los empresarios dinámicos y valientes que, pese a estar en momentos de crisis, apuestan, como los expositores que están aquí, por seguir adelante y por seguir fortaleciendo sus empresas y con ello el tejido empresarial de Galicia. Por eso en la Consellería de Economía e Industria ponemos un especial empeño y estamos desarrollando todo nuestro esfuerzo en agilizar la gestión y la tramitación de todas las iniciativas que nos planteen los empresarios. Desde la Xunta de Galicia confiamos y estamos seguros de la valía de los empresarios de esta tierra. Y nos comprometemos a apoyarlos, incentivarlos y ayudarles, sobre todo en algo que yo creo que es imprescindible en este momento, la internacionalización de sus empresas, avalándoles y apoyándoles para que tengan todas las posibilidades de competir en un mercado global cada vez más complicado. Por eso, desde la Xunta de Galicia, desde la Consellería de Industria, hemos disponibilizado para empresas como las del sector del mueble apoyos por casi 3 millones de euros en proyectos de internacionalización para que puedan salir a mercados exteriores las empresas que tienen un producto tan competitivo como el mueble que se hace aquí. Quiero además aprovechar, y como siempre hago cuando tengo la oportunidad, animar a los emprendedores, a las personas que quieren echar adelante en estos momentos delicados, como me gusta a mí decir, quieren pensar fuera de la caja, fuera de lo que se hace todos los días, quieren emprender. Quiero animarles, digo, a que reinventen sus empresas, a que las reimaginen. Y por eso tenemos un proyecto o plan Reimagina. Reimagina é un plan de 15 millóns de euros para pequenos emprendedores, para pequenas empresas como as desta comarca que necesiten reinventar as súas empresas. E, ademais, evitando as garantías, evitando os costes de xestión. Ese proxecto Reimagina está disponible e eu pido a todos os emprendedores que se acerquen a nós para reimaginar as súas empresas. Desde a Consellería de Economía e Industria estamos levando e vamos a levar máis adiante unha labor incansable para renovar e hacer máis vanguardistas as empresas galegas. Por eso, esta semana, desde o Goberno da Xunta, presentamos o maior plan de reactivación económica que se presentou nunca en Galicia. Estará disponible en 20 días. Ese plan disponibilizará 400 millóns de euros para facilitar ás empresas o acceso a algo tan necesario en este momento para todas elas, e seguramente para moitos dos expositores que aquí están, que é o acceso á financiación a corto plazo, para que podan pagar as súas nóminas, para que podan pagar as súas facturas, para que poda moverse a economía. Disponibilizamos 400 millóns de euros, dos quais 200 millóns son especialmente dedicados a empresas pequenas, autónomos, microempresas, que van a estar avaladas, porque creemos en elas, por a Xunta de Galicia.